Bueno, vamos dar comezo ao concerto que vai clausurar esta sexta semana da música. Queremos agradecer o voso traballo e implicación e vos pedimos moito silencio porque require para poder facer isto a tempo para logo irnos para o instituto e sobre todo para que se escoite o voso traballo que levades facendo durante tantos meses. Entón, con isto damos comezo e xa, bueno, xa sabedes que non podedes ter chicles, nada de móviles, móviles apagados e preparados para disfrutar. O sea, que un forte aplauso que empezamos o concerto clausura! Ai, que ben, estas cousas só me pasan a min. Pero que che pasou agora? Contame. Bo, non te enteraches, pero iso sabe todo o instituto. Sí, pero contáramos da tua clase. Agora quero que me contes ti con todo o detalle. Que te escribín por WhatsApp, pero pasas de min. Bueno, pois resulta que o último día de instituto deuseme por baixar as escaleiras que saen da aula de música correndo, obviamente. E claro, caín e partín a perna. Exactamente a tibia e parte do peroné. E non sabes ti que dor. E agora que empezan as festas de San Xoán, es ben gafeo. Mía, non me recordes que agora só quero chorar. Déixate que ven miña boa. Ai, María, pero non chores, muller, que todo pasa. O importante é non ter dor e recuperarse rápido para poder disfrutar do verán. A boa, eu xa non choro pola perna. E logo por que choras? Nada, é igual. Eu non sei que pasou no muiño, eu non sei que debeu de pasar. A boa, pero ti non ves que a perna así non podo sair de festa cas miñas amigas? Que vou ca cadeira de rodas? Que vergonza. Bueno, muller, pero polo día poderás baixar. Eso sí, pola noite non, que xa unha toleada de xente a ruido. Ai, mira, escoita, escoita. Vente, acércate á ventá, que creo que van pasar os gaiteiros malas pandereteiras. Ai, mira, que ben che tocan. Ai, sí, é verdad, están aquí. Imos ver.
Ai, mira, acabo de ler no programa. Ahora ás 2 da tarde toca a sesión vermú ali na Praza do Concello. Se queres baixamos e avisas as túas amigas para quedar con elas, paréceche? Boa, ti pensas de verdad que sendo o primeiro día das vacacións as miñas amigas están despertas? Arredemo, que son as 2 da tarde, como van seguir dormindo? Veña, anda, vamos, que te axudo a prepararte. Ves como si que veñen as túas amigas? Aí está Uxía. María, que tal? Como estás? Cala, que estou feito a un trapo. Bueno, pero esos son os días e despois xa estás como nova. Non, se xa me dixo o médico que... Claro, cando acaben as festas, xa vou estar ben. Mírate que chiste, cando acaben as festas. Mira quen está por aí no grupo de baile. Paula, Zoe, Aitana. Van tocar o pirim pim pim. Acordas de cando bailábamos de pequenas? Pirim pim pim, pirim pim pim. No, pues que no. Vale, ahí toca más arriba, lo que dura. Bueno, moi bonito todo, sí, pero eu teño ganas de ir para casa. Vale, bueno, pero eu vou te visitar todos os días e facemos plans, vale? Plans de que? Eu tiña pensado quedar vendo películas todo o día, porque outra cousa. Chao, chao, anímate. Vale, xa imos falando. Veña que te levo no tronco móvil este. No que, ó? No tronco móvil? Sei que non te lembras, o coche dos Picapiedra. Ai, pois non me lembro,
de mamacueu. Ola, que tal, que faz? Pois nada, estaba buscando algo aquí para ver na tele, pero, bueno, bótame agora un musical, cantando bajo la lluvia. Non me sabe nada, pero ten boa pinta. Ademais, nun día de chuvia como hoxe, é o que toca. Xa che digo, eu creo que vou facer como din na película esa, bailar baixo o diluvio universal. Levarei botas e paraugas á festa, pero coa panorama. Sí, vale, sí, vale. E que é esa música que sona aí fora? Non sei, se non vou mirar pola ventana. Ai, a ver. Parece que é a banda de Carballo de música. Están tocando polo pasacalle. Ai, aí van dos da miña clase. Eu pártome. Ai, pero que chulada, se van tocando a marcha do Coronel Bogui, esa de tara, tararara, tan, tan.
baixaríate, pero chove. Bueno, pois daquela tenemos que ver outra peli. A ver que votan. A ver... Parece que votan unha de mafiosos por esta música. Arreo, pero dura 3 horas. Ainda hemos quedado dormindo. Unha cousa, se me traes unha Coca-Cola e unhas palomitas, agradezco. María, como estás? Mira, tía, vas flipada. Buf, pois estou empastillada. Entre ibuprofenos, paracetamol, antibióticos. Non dou basto. Non paro de ver películas e dormir, porque outra cousa... Buah, tía, onte o espectacular panorama. Un escenario tipo nave espacial de Star Wars, con luces, traxes e naves espaciais. Buah, flipante. Non, se vimos nas historias de Instagram, enseñademe algún vídeo.
Pois nada, eu onte papeime 3 películas. É que claro, aquí no centro están ca música ata as tantas da mañá. Creo que vin Cantando bajo la lluvia, El Padrino, e despois ainda lle metín El Señor de los Anillos, ata as 5 da mañá. Pero ti que dis? Se xa o Señor dos Anillos dura 3 horas. Mi má é máis lenta e que parece unha telenovela. Pois o resto por aí anda. Pero claro, do Señor dos Anillos xa viga e encantárame tanto.
Bueno, tía, pois faz ben. Se polo menos te entretes vendo películas, nin tan mal. Eu sonche máis de Piratas do Caribe. Xa non sei cantas veces van que vin as 5 películas. E a música encántame. De feito, ainda me lembro do ano pasado, cando tocarámola con Vanessa en música. Si, acórdeme ben, que a parte dos baixos non me saía. Era chunguísima. Bueno, pero nós agora viñamos ver o musical de Gris contigo. Ese sí que ten boa música. Ai, o escarallo me dá risa cando sale John Travolta. Vos vistes como anda? E co pelo todo laminado de gomina. É buenísimo. Si, a meus pais encantáballes esa película. Sempre me poñían cando era pequena e cantábamos as cancións. Bueno, chapurreábamos. Si, de feito, onte na festa, ali onde o Panorama, estivemos co teu crush, que ten unha chulería e que de verdade non sei que lleves ese rapaz. Ainda por riba con ese flequillo para arriba outra volta. Ves? É que eu tiña que estar ali. Preguntou por min. Espera, non me digas que me deprimo, da igual. Imos ver a peli. Preguntou, sí, pero tampouco lle fixen moito caso, que non me cae demasiado ben. É que é moi chulo, é moi pesado. Veña, que vou por as palomitas.
Buf, cantas veces veía xa esa película. Ai, o de Gris está ben, pero como de Mamma Mía. Eu fun a Madrid e é unha pasada. Non vedes que aos meus pais lle gusta moito Ava? E como cumplimos os 3 no mesmo mes, pois fomos o ano pasado un finde. Sí, pois acabo de ter unha ideaza. Podíamos pedir a Vanessa e a Lorena para o ano que ver a ver se nos poden levar de excursión a Madrid a ver o musical. Buah, estaría genial. Pero claro, fijo que as entradas valen unha pasta. Que va, seguimos en grupos fan desconto. A ver, colle aí o móvil e mira as entradas. A ver, aquí a partir de 30 euros hainas, pero por 30 euros non imos ver nada. Ai, pois pode estar ben. E ademais así tamén nos fan un desconto se imos en grupo, Mamma Mia, here we go again. How can I resist it?
Bueno, e agora imos che contar o planazo que che temos preparado. Toma, lee este cartel. A ver... Noites de cine en Razo. Imposible resistirse a unha noite de cine a carón do mar. E máis cando se trata dunha película de dous surfeiros nunha praia de surfeiros. Ten Beach Movie. Apto para todos os públicos. Vale o pasar en grande. Buah, a miña película favorita de verán. E ainda por encima o prota é tan guapo. Pois nada, tía, a tope. Xa para o sábado dan bo tempo, así que xa organizamos todo para levarte ver a peli na mellor praia do mundo. Razo! Semana da Música. No nome do Departamento de Música, quixéramos agradecer, por un lado,
a inestimable e desinteresada axuda da dirección e de todo o excelente profesorado e persoal non docente, xa que sempre nos fixeron as tarefas moito máis fáciles, con moita paciencia, facilitando e facendo posible en todo momento a realización da sexta Semana da Música, inviable sen a vosa inigualable axuda. Por outro lado, agradecer a implicación do alumnado que fixo unha gran piña para lograr plasmar este concerto. Dentro deles queremos destacar o alumno de batería que avanza sen parar, así como outros alumnos baterías, Valeria Costa, Adela Valdomir, Luc Pensao, Gabriel Pena e Pablo Camaño. Un fortísimo aplauso tamén para todo o alumnado que levou a cabo a logística para levar a aula de música a este escenario. Baixar todos os instrumentos, precintalos, mesas, cadeiras, estructuras, cargar na furgoneta, volver a descargalo, montalo no escenario e agora hai que volver a levar. Aplauso tamén para todo o para todo o alumnado de música pola súa excelente labor. Agradecer ao alumnado encargado de realización de decoración, o fantástico cartel, obra de Nerea e Paula Varela Pérez, os alumnos de cuarto, terceiro e segundo de ESO encargados de colocar as letras, o pentagrama, as figuras, os compositores e demais. Equipos de audicións de cuarto de ESO, que levan todo o ano amenizando o noso inicio e remate das nosas xornadas lectivas. O equipo de son e imaxe, que pouco ou nada faríamos sen eles. Esteban na cabina de son, Leti a cargo da cámara de vídeo, Uxía Marrozos e Paula Varela, encargadas da fotografía. PowerPoint. Así mesmo, queremos agradecer aos técnicos de son e iluminación do Pazo da Cultura, Gonzalo e Antonio, así como polo seu traballo, a profe de percusión do Conservatorio, Isabel, que nos preparou o material con moita eficacia e cuidado, e o Concello por cedernos este maravilloso espazo. Outro agradecemento imprescindible é para o noso arranxador de cabeceira, Paulo Padrón Santamarina, que aínda que hoxe non pode estar aquí, un aplauso para Lorena, a nova incorporación do departamento. A chegada de Lorena permitiu revivir vários proxectos que estaban guardados e que agora van cobrando vida. Sin que esto non sería posible, así que un forte aplauso para Vanessa. No es cierto, todo lo que pasé es gracias a Lorena de Mar.
da Semana da Música e espero que vos saibamos ben. Non sei se está chovendo, Jorge. Esperados, 1, 2, 3 e 4. Thank you.